Onde vas? Eu solo podo facer para arriba e para baixo, burro. Pois vaite para atrás. A ver, meu. Estou-lle dando. Pero vai para 10, non? Imos, me cago en... Eres burrísimo, tío. Como me xa xunto este Steam, dache 4 pajas de seguida. Onde vas? Depois do 4 ven o 5, David. Despois do 5, o 6. Aí está. Ahora o 10, non o 11. Aí está, dalle. Ahora o 11. Fenómeno. Madre mía, David, non me lo creo, eh. Ahora espabila a troita, que se acaba o tempo. Dalle, dalle, dalle. Pero si te aquí, ti. Eu non sei a dereita e a esquerda, pero ti usas para arriba e para baixo. A ver, merda. Cambia os putos mandos, non se pode. Espectáculo, ora 9, David. Veña, tú... 10, 11, 9, bien. Oh, veña, ahora 13, moi ben, ahora 14, bien. Ai, ahora 17, ahora 17. Cambia de irmán que son tan rotas. Eu controlo pos lados. Ese é o problema. Como que ese é o problema? Mira os cojones. Non mo creo. Hora 24, David. Ai. Espabila, espabila. Dalle. Uf, pensei que falláramos, tío, pensei que falláramos. E dimo, hijo de puta, que tamén non podes mover. É só podes mover para a esquerda e a dereita. Cos seus 200 huevos, mo di.